Bueno, Paco e Lola, como cooperativa que somos, naceu alá, froito da necesidade, alá polo ano 2002, 2003, pois as adegas privadas que había non foron quen de acoller toda a uva que se estaba producindo. En aquel momento estábase formando unha cooperativa de horta e viño de uns 30 socios. Pois empezamos a crecer 30, 150, 200, hasta chegar a 480. Xa só estar baixo paraugas de Galicia xe é algo significativo, non? Todo o que se sucede en Galicia, todo o que se produce en Galicia está asociado xustamente a esa palabra que ven a continuación, non? Que é a calidade. Entón, a palabra Galicia xe é un marchamo de calidade se por encima o podemos certificar e podemos garantir aos clientes, estén donde estén, que os produtos que están consumindo producense en Galicia e baixo ese marchamo de calidade, pois a nós é algo que nos favorece como marca e que nos axuda pois, no mercado a identificar un produto con unha rexión. Bueno, pois durante a vendimia os socios están repartidos para traernos a uva, va en función de onde estén as parcelas, da calidade da uva e da elaboración que nos queramos facer en cada momento.